Non, bueno, empezamos, estamos a nosa parte tampouco muchachos. Vale, pois sendo as 9:01 damos inicio á sesión ordinaria do pleno do mes de marzo. Estaba chocando a ti a orden do día, pero te la voste. Pero regalei ya aí, va. Está aquí. Bueno, damos inicio aprobacións e procede da ata da última sesión de data 5/2/2016. Tedes algo que decir da ata? Por aí? Non. Votos a favor? Vale, pois por unanimidade. Vale, o seguinte punto de orde do día é a toma de coñecemento e aceptación da renuncia de Dona Celso Oreiro Bermúdez á dedicación exclusiva como Concelleira de Educación e Cultura e a aprobación do novo réxime retributivo para o dito cargo. Bueno, como coñecedes, pois a Concelleira de Educación e Cultura, pois por motivos de saúde está de baixa médica. Aínda estando en baixa médica, ela sigue desenvolvendo as súas tareas como concelleira. Eu desde aquí pois agradezco profundamente ese traballo que se ven desenvolvendo nesta área con moito esforzo, pero, bueno, pois por a súa situación determinou que renunciaba a esta dedicación exclusiva que tiña concedida en base ao acordo deste pleno que se fixou ao inicio do mandato. Nese acordo recollíase que a Concellería de Educación e Cultura tiña unha dedicación exclusiva con unha determinada cantidade e, polo tanto, agora que ela renuncia, temos que tomar coñecemento da súa renuncia e, polo tanto, pois determinar que ese cargo pasa a desenvolverse sin unha dedicación, quedando, neste caso, o Concello de Valdubra como unha sola dedicación que é a que lle corresponde á alcaldía, nos mesmos términos que está fixado desde o inicio do mandato. Entonces, o acordo é basicamente a toma de coñecemento, determinar que o cargo se desempeña sin ningún tipo de dedicación e publicar o acordo no boletín oficial da provincia. Todo o primeiro intervencións, Partido Popular. Bueno, desde o Partido Popular, obviamente é unha decisión personal, sempre que sea por motivo de saúde. Como xa comentamos na comisión, por nosa parte, esperar que se recupere para retomar ao 100% a exposición que estaba facendo. Como xa dixemos, é unha decisión personal, non podemos aceptarla, obviamente. Non? A decisión de Celsa vai seguir como concelleira, que vai seguir facendo o traballo vai menos aquí, pero vai seguir traballando desde a casa e sigue comprometida co proxecto político no que estaba incluída e, bueno, nada que decir, simplemente aceptamos esa renuncia, sigue a actividade política e, Pois, a nosa intervención é exactamente na mesma liña. Respetamos esta decisión, desear unha melloría, ogallá unha pronta incorporación, ogallá podamos ter este acordo para volver a terminar esa dedicación e agradecer o traballo que ven desenvolvendo nesta área, porque aínda sin estar aquí as cousas saen, os eventos que se organizan desde esa concellería son eventos que contan con unha gran calidade e así o valoran as veciñas e veciños. Reiterar o meu agradecemento ao do Grupo Socialista. Procedemos, por tanto, á votación do acordo. Votos a favor? Vale, pois quedaría aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é o punto número 3, que é a aprobación inicial da ordenanza de acceso e uso das vivendas de emerxencia social do Concello de Valdudura. Bueno, neste caso, como xa se explicou na comisión informativa, había xa unha proposta de ordenanza. O Concello de Valdudura ten unha vivenda de emerxencia que está situada en Portomouro e está, desde o mandato pasado, en condicións de
poñerse a disposición dunha familia ou de alguna persoa que este nunha situación de emerxencia social. No ano 2021 houve un primeiro proxecto de ordenanza que non se aprobou polo motivo que fose, chegarase a expoñer públicamente, para tampouco entrar en maiores cuestións. Decidimos recoller ese mesmo proxecto de ordenanza. Simplemente fixamos uns pequenos cambios nos plazos dos requisitos do acceso en canto á antigüedade mínima do empadronamento, que pasa a ser de 3 meses, como dixen anteriormente, estaba fixado en 2 anos, mantendo esa cláusula de que os servizos sociais poden valorar por razóns de necesidade e a condición de persoas usuarias beneficiarias sin que non reúnan este requisito. E, por outra parte, respecto da finalización da estancia, estaba fixado un plazo de 6 meses e pasa a ter un plazo de 3 meses, porque entendemos que a situación de emerxencia social en 3 meses debería de estar, pois, digamos, resuelta, e en caso de que non este resuelta, cabería, en todo caso, unha prórroga sempre que os servicios sociais municipais a informen. Entón, é unha ordenanza que ven xa o que era o proxecto do mandato pasado, recollese con estes pequenos cambios, porque nos parece, pois, máis axustado mellor á realidade ou as situacións que se poden dar. Damos turno de intervención, Partido Popular. Ben, como xa comentamos na Comisión Informativa, obviamente a ordenanza é o 99% que xa está redactado. Si explicar que eses 2 anos que se establecían como tempo de empadronamento para poder acceder era para evitar que se utilice a picaresca de empadronarse uns meses para poder acceder á vivenda, e para iso levaba tamén a cláusula que mencionamos, é dicir, que sempre queda potestad por parte do Concello para que a Corporación, pois en casos excepcionais, se poida usar a vivenda sin cumprir esa cláusula. Por tanto, despois decimos rebaixar ese tempo de empadronamento, veremos como funciona, e en función deso, pois xa iremos vendo como se adapta a realidade. Claro, creo que é necesario, evidentemente, un regulamento dunha vivenda que está aí, que ten unha función, e máis ou menos eu creo que coincidimos todos na utilidade na posta en funcionamiento. Como todo regulamento, pois, sempre pode ser mellorado, ás veces é máis beneficioso e outras menos, pero eu creo que queda, pero debe quedar tamén, non? Pois ben recollido que o regulamento non pode ser un corsé que impida dar solucións puntuales a casos que aparecen no día. Entón, eu creo que é certo, pois, non poder, pero si valor na toma de decisións a servicios sociales, e sempre que se haxa suficiente garantía e seguridade de que deixar dormir aí unha persona un día necesario, ainda que non se ajuste totalmente ao regulamento, se hai garantías de que non sea unha persona con intención de ocupar eso e de quedarse aí, pois que é bo que quede, non? É mellor que durma aí unha persona e non que durma na rúa un día. Entón, claro, que haxa garantías, evidentemente, por parte dos servicios sociales, de que non haxa intención de instalarse aí e despois dificultar o uso para outras persoas. É unha normativa que eu creo que é bo que teñamos, porque hasta o día de hoxe, por sorte, non foi necesario empregar ese recurso, pero sí que en calquera momento temos ter que facelo. Hai colaboración en determinados casos con Cáritas. De feito, isto puxose en marcha a raíz dunha posible situación que, ao final, non foi necesario, pero é bo que nos dotemos dunha normativa que nos permita utilizar a casa con todas as garantías, porque, efectivamente, ainda que quede esta coletilla de que os servicios sociais poden utilizar a entrada dunha persoa en determinados supuestos, así reunir os requisitos de plazos. Ademais, se temos, ainda que sexa este contrato que ven, que é unha cousa moi simple, que ven no anexo deste
desta ordenanza pois dalle cobertura ás diferentes incidencias que se poden dar mentre que a persoa está nesa vivenda. Eu creo que é positivo ter esta norma, é unha norma sencilla, é operativa, e, bueno, esperemos que faga falta poucas veces, pero que cando faga falta que este con todos os garantías. Non sei se queres dicir algo máis. Respecto a esto, xa vamos a aprobación provisional, non sei se pediu alguna forma técnica, etcétera, para ver como está a vivenda despois de cando estamos parados. Porque igual había que ter un informe de habitabilidade, non sei no tema de calefacción como está, que tamén habría que pensar, porque estamos falando de casos puntuales, de meter outros en un día, é dicir, non durante o noso mandato movelos, pero é dicir, está o básico. Non, está fixáronse lle, Entonces, non sei, habría que fazer un pouco, mirar que a técnica municipal, se as condicións que estén, porque había bastante humedad, está a vivenda que está na beira do río, antes de nada, non vamos a tomar unha norma e pois temos problemas para... A vivenda, bueno, fixáronse diferentes revisións, algún tema de agua que estaba pendiente, además non hai un informe de habitabilidade da vivenda, poderase facer sen problema ningún, además de facer, bueno, determinadas cuestións de mantemento da vivenda, tamén se lle incorporou utensilios, ademais, na propia vivenda, a raíz tamén, aproveitamos que se desenvolveron ali atividades dun obradoiro de emprego, entón, pois, aproveitouse para comprar material útiles de cociña, está incluso cama e roupa de cama, está para, bueno, para entrar ao mellor, pois non sei se pode carecer de alguna cuestión, pero bueno, todo o que son os útiles básicos a día de hoxe reúnes non é un informe da técnica, así que non vai. Si, claro, mira, o tema de calefacción creo que non entraron no anterior proxecto. Non, aí pode ser. Non, é unha televisión, é unha porta que abre mal, unha mampara que está... Pero, bueno, fixose... Cando foi o obradoiro, se arreglou o tema de agua e se... Os fixeron ali as prácticas para o de axuda ao fogar, pois fixeron ali as prácticas unha semana. Bueno, está... É verdad que... Bueno, o que é por dentro, sabes, as cousas non están mal, pero hai que dar seguridade. As portas se arrastran, cerran mal, e a mampara do che está... Hai que fijala, bueno, son cousas moi pequenas. Bueno, entón, facemos a votación do punto. Votos a favor. Sería aprobado por unanimidade. Pasamos, entón, a dación de conta das resolucións, perdón, ao punto número 4, que son as mocións de urxencia. Presentouse unha moción por parte do Partido Popular, comente para votar a urxencia, despois... Ben, vemos que continuamente están salindo, sobre todo por problemas de vivenda, que está actual, que está moi autorizado, están salindo continuamente axudas, e si é certo que detectamos que moitos veciños queren acceder a estes procedimentos, pero teñen problemas por o tema de que agora cada vez máis os trámites electrónicos son actuais. Entón, pois a verdade é que nos pareciu interesante este tema, porque si é certo que en algúns concellos da contorna xa están instalando ou instalaron puntos de actualización da documentación, que ao final é unha máquina como caixeiro para meter o DNI e poder ter o certificado digital. Entón, pois esta moción basicamente vai nesa línea, é dicir, aprobar por parte da corporación, facer unha solicitude dun punto de actualización que estea no noso concello, porque, sobre todo pola cantidad de xente maior que temos, pois a veces é complicado desplazarse e non todo o mundo fai os trámites para obter un certificado digital de Facenda ou da Fábrica Nacional. Entón, pois, pensamos que dispoñer no concello dese punto de actualización vai facilitar moitos trámites e consideramos que é importante que lo mandamos. Primeiro votamos a urxencia do asunto para poder debatirlo e xa o debatimos unha vez disposto. Simplemente comentar que, manifestar o noso acordo con contar con un dispositivo deste tipo, incluso xa, se chegar a comentar nunha visita coa subdelegada do goberno anterior, pero, por a nosa parte, mostrar o acordo, creo que é positivo contar con un elemento destas características en Val do Dubra, incluso tamén
unha petición que imos a cursar e que xa está pendiente de envío é tamén a petición de que poida desplazarse aquí unha expedición de DNIs móvil que en algún concello rural o fan en determinadas ocasións. Entón, pois nada, farémoslo unha vez aprobada esta moción, pois por escrito, tal como está plantada aí a súa delegación, pois para que quede constancia e poidan facelo o máis sencillo posible. Un servicio para os vecinos, un servicio que é útil, por tanto, o apoio de novo e que a delegación pois, é sensible, pois eu conceda. Votamos. Sí. Votos a favor? Pues quedaría aprobado por unanimidade. Paso ao seguinte punto, que é agora si a dación de contas das resolucións da alcaldía editadas desde a última sesión, desde o día 8 do 26 hasta o día 12 do 3 do 26. Non sei se tedes algo que decir de alguna das resolucións. Nada de comentar. Pasamos, por lo tanto, ao punto número 6, que son ramos a preguntas. Algo que decir? Non temos preguntas. Pois entón, se non hai nada máis que tratar, levanto a sesión.